E eu vexo-me mirando para arriba. Mira para ali na televisão. Teño que me ver así, de frente. Hombre, eu ben vexo que eu quero salir guapo, carallo. Ainda non está gravando, muller? Me cago en ningún dios. E eu dicindo tularías. Ainda non sei explicar como empecé. Eu gustoume sempre, a tradición sempre me gustou toda. Eu sabía que miña bisabuela sabía tocar ben, a máis que era unha bailadora, sentíalle por ali aos outros vellos. Madriña, enséñame a tocar a pandeireta, ela non quería. Pois ten que me enseñar. E cando meus abuelos marchaban a algún lado e eu tiña que quedar con ela, e ela que viño así a noitiña tiña medo. E daquela eu dicía allí, ten que me tocar a pandeireta para eu aprender. Non, que non te enseño. Por daquela se non me enseña, marcho e pondo aos outros rapaces e deixo quedar sola. E daquela tapaba as forriñas con pano da cabeza e foi así como me enseñou. Pero claro, despois ela foi máis bella, despois morreu. Eu nunca toquei en lado ningún, nunca fun a grupo ningún, nunca aprendín máis que aquilo que ela sabía. Malo que preguntaba a outra miña abuela e a tía da miña nai. Bueno, xente bella que había por ali. Pasados anos, volvín outra vez a este mundo, sin saber o que sabía. Teño moitas coplas na cabeza que non sabría dicir de onde veñen ou se as escoitei algunha vez. Eu son capaz de estar cantando e se falo do cure ou empezo con unha copla do cure ou con unha copla de outra cousa calquera e pouco a pouco vou barnando e ven un cento, atrás dunha ven un cento. Non sabría moito que escoller. Entre maneu a máis empuñada, non sabría o que escoller. Gustan máis dúas. Menos traballo para min a tocar a empuñada. Porque o maneu costa moito. E a empuñada parece que non é tanto traballo. Aunque a todo mundo lle parece que a empuñada é moito traballo. Pero para mí non é. Porque o maneu está aí seguido coa man así e o brazo cansa. Para a empuñada non hai falta de levantar a pandeireta nin fazer parafernarias. Eu son capaz de tocar a empuñada que a pandeireta deitada así en riba da man, na máis que movendo a man de baixo, sin traballo ningún. Tocar se non hai can baile non ten razón de ser. Para min, cando me gusta tocar na ruada é ao final. Cando xa marchou aquela xente toda que está ali por estar, e quedan os que realmente lle gustan. Bueno, tamén hai que dicir que algún queda por quedar, porque ao final da noite, cando anda a caña blanca malo viño tinto, é jodido. Se non hai can baile, eu non toco. Eu teño que subir a un escenario a estar tocando e mirar para baixo que ninguén baile. Toco unha ou dúas a correr e hasta luego. Non toco máis. Porque non me gusta, porque non ten razón de ser. O tocador toca para o bailador. E un bailador ten que bailar algo para o tocador. Porque moita xente parece que non ten importancia, que é por libre. Por libre non é. Para algúns é. Para mí non. Non, porque eu se non teño para quen tocar, para que me escoiten na máis, non que poña na radio. Ou hai por aí moitos vídeos aí por internet que os poñan e os escoitan. Eu cando toco quero que me bailan. Se quero que lle toque, eso non toco nada. E despois, claro, se estás tocando e hai algún que baila mal, pois botas unha copla. Se outro baila ben, tamén lle botas outra. Non é sempre a mesma situación. Ou meteste con eles para picalos un pouco, para insultalos. Pois bueno, esa é cando acaba a ruada. Porque te escoitan algo. Cando estás en riba no escenario, máis da xente está ali, non che prestan atención ninguna. Ti unha vez que sobes arriba dun escenario a fazer unha actuación, non a tocar nin bueno, nada. A mí non me gusta. Que non podo botar esta copla, porque claro, esa é outra cousa. Agora un non pode botar as coplas que quere, porque a xente aflígese un pouquiño. Porque dixeches así, porque dixeches andando. E o 80% da xente non comprende as coplas. Porque o gallego é retranca.
E se cadra onde lle parece que non di nada, a copla que non se mete con nadie nin di nada, se cadra é a que máis di, porque a comprende. O tradicional é o moderno. Moderno é moderno, e tradicional é tradicional. As cousas van evolucionando no mundo co paso do tempo. Ten que haber de todo. Se todas as pandeiretas foran iguales, cun burato, de pino, sin barniz, sin tiñir, todas as forriñas igual, o artesán que fai as pandeiretas morre ca fame. Por eso agora veñen de rabais, e dunhas forriñas templadas, doutras dunha maneira, doutras doutra, de 7 pares, de 9 pares, de 11 pares. O artesán vai vivindo. E o músico é igual. Se van evolucionando un pouco, bueno, pois chega a outra clase de público que se cadra a música tradicional non chega. Que o moderno saia da base do noso, do de sempre, bueno, ben é verdade. Son coplas, ritmo de maneu, ritmo de muiñeira. No moderno hai moitas cancións que teñen a base na tradición, pero co que son levadas ao moderno non fai xeito de bailar. Evidentemente pódese facer todo. Pódese tocar un maneu e estaren tres tocando na pandeireta e outro estar tocando nunha lata do pimento. De onde son os maneus? En Bergantiños. Había lata do pimento? Había lata do pimento como en todos os lados para botar os chorizos, para tocar non. Tocar a lata nun maneu tradición non é. Que se pode tocar? Pode. O mundo vai andando, pero chega unha hora que non é que non haxa máis que inventar, sempre hai que inventar, pero é como a moda. A moda das roupas vai pasando, pero de repente, pomba, volva outra vez ás súas orígenes. Canto tempo, anos, se botou sin ver un zocos nos pés da xente. Despois empezaronse a levar, pois a xente que bailaba en grupos. E agora? Agora calquera pode levar un zocos. Vas comprar zocos a unha tienda, hai zocos de 20.000 maneiras. Zocos máis modernos, son tradicionales. Non, son zocos como os de antes, pero modernizados. Pois esa é a mesma cousa que a música. Ti se faz uns callos, podes botar fabas? Podes fazer uns callos con fabas. Os callos son de levar fabas? Non, son de levar garabanzos. Pois xa está. Bueno, eu canto as coplas, vou cantando como dá a gana. Eu se cadra boto unha copla, é o que está escoitando, gustoulle aquela copla, pero non entendiu ben, e botalle outra palabra polo medio ou algo ben si é importante. Que as coplas teñen todo sentido. Todas. E hoxe eu sinto moitas coplas por aí adiante que sentido non teñen ningún. Poñen unha palabra para que rime, pero sentido non ten. E eu penso que as coplas teñen sentido todas, que todas as coplas din algo. Eso é o que eu creo. Agora cada un é libre de pensar o que quere. É que eu tocar o que me produce non sabía dicilo. Só habería unha palabra que define o que eu sinto cando toco. Eu cando estamos todos xuntos e con aquela xente que a min me gusta e me dou ben, e eu toco para aquela xente que vai bailar o que eu toco, como xa toquei moitas veces que viña, toca aí, e non se cansan de bailar, eu mentres toco para eles son feliz. A felicidade non é todos os días, a todas as horas e a todos os minutos. A felicidade son momentos. Eu xa sei que é difícil levar os grupos ás ruadas e que toquen para todos os gustos. Van para ali e empezan a tocar, por exemplo, os gaiteiros. Veña agarrados. A xente cánsase dos agarrados
eu non bailo máis, e o outro tampouco, por o cu agarrado, ben a verdade que agora de moda non está nada, a xente agora non se quere arrimar, quere que corra ao aire. Boten a culpa ao coronavirus, pero o coronavirus non tuvo culpa ninguna. Cando vou á ruada e a ruada está apagada e subo para ali arriba empezo de tocar e vexo que a xente empeza de novo toda a bailar e a min dá-me unha potencia que eu pareceme que era capaz de tocar aunque fora 2 días sin parar, mentre que houbera quen bailase. Iso é moita satisfacción para min, va. Isto non debo de decir, carallo. Pa vou decir igual, se non queredes puñer, non puñades. Eu creo que moitas veces o que se repitan nos repertorios nas ruadas tamén é porque eles chegan e tocan o que lle enseñan. Hoxe hai moitísimos vídeos en internet para mirar cousas como eran, como non eran, pero hoxe vivimos nun mundo de conformistas. Conformistas no aspecto que tampouco queremos pasar traballos nin nada. Claro, é mellor levar unha cousa planeada e levar un croquis 1, 2, 3, 4, 5 volta e se acabou. Que ter que subir ali para arriba e estar bernando. Eu vou solo para tocar e toco como dá a gana e non me poño nervioso. Pero se vou tocar con outra persona ou dúas dos meus compañeiros, teño que estar barrenando, vou botar esta copla porque sei que eles saben, polo menos botar algunha que sepan para que non tean sempre calados, é difícil. Cantándoa, tocando, esa é a maneira. Non hai outra. Eu teño que chegar ali arriba a saber copla 1, copla 2, copla 3 e copla 4, como é a maioría dos grupos. Eu poñome moi nervioso porque non me acordan. Eu prefiero ir e botalo como veña á boca e acabouse. Pregunta. Agora xa me marchou a lingua. Mira, temblo co frío, pero é dos nervios. Non se me varai aí que temblou.